Comenzamos con un poquinho de retraso tamén porque, bueno, os tempos son as xornadas laborais, estas cousas. Comenzamos agora a asamblea de diagnose dos orzamentos participativos desta área territorial que é a zona do Nordeste. Decirvos que esta asamblea, igual que as que tivemos esta semana, están sendo retransmitidas por streaming, temos aí o equipo e a cámara que nos está grabando e por eso tamén estou utilizando este micro para que se nos poda escoitar ben e a medida que logo fagamos intervencións ou querades falar vamos a ter que utilizar, vale? Bueno, eu son Rosa e formo parte do equipo técnico dos orzamentos participativos, algunhas persoas xa me coñecen, igual que está Ana e outros compañeros e compañeras e Luís por aí. E, bueno, o obxectivo desta xuntanza de diagnose é poder presentarvos, aínda que moitas das persoas que estades aquí xa coñecedes a dinámica dos orzamentos participativos, pero si trasladarvos información que nos axude a comprender tamén a asamblea e ser quen de traballar de maneira colectiva, por eso facemos esta reunión, unha diagnose das necesidades desta área territorial, que sexan que axuden, non, a formular propostas á cidadanía e que sexan e que podan entrar dentro deste proceso de orzamentos participativos. Decía que esta semana tivemos tamén outras asambleas, comenzamos en mes de xullo facendo unha asamblea de cidade e esta semana tivemos a asamblea do rural o martes e o mércores que fixemos a asamblea na zona de sureste, non? Na zona do Castiñeiriño, Sar e Pontepedriña. Ben, este proceso de orzamentos participativos que se pone en marcha no Concello é un proceso que abre a decisión dos veciños e veciñas unha parte do orzamento municipal. Este ano a dotación do orzamento é de 1.100.000 euros, vale? Esa é a parte do orzamento dirixida a investimentos nas que poderemos decidir que propostas queremos para a nosa cidade e para as nosas áreas territoriais. Ven a ser, para que vos fagades unha idea, un 15% do orzamento destinado a investimento do Concello, da globalidade do Concello, do capítulo de investimentos. Pois ese 15%, ese 1.000.000 de euros, o podedes decidir dunha maneira participativa. Para facer este proceso, bueno, ten unha serie de características que convén ter en conta para poñer un pouco os pés na terra, e é que a participación é personal e directa, é dicir, cada persona, cada muller, home, veciño ou veciña ten a posibilidade e o dereito a emitir a súa decisión dentro deste proceso. No momento en que decidamos as propostas, cando se abra o proceso de decisión de propostas ou de priorización, cada veciño ou veciña que este empadronada pois poderá decidir a que propostas van dirixidas ao orzamento municipal. É un proceso autorregulado, é dicir, hai unhas normas de xogo a través do regulamento de orzamentos participativos que podedes consultar na web do proceso, que, bueno, logo, non sei, hai información nos dípticos, pero xa vos indico que é decide.santiagodecompostela.gal. Esa web é unha ferramenta fundamental no proceso, por tanto, que ademais deste proceso seguirse a través de espacios presenciais, existe un espacio virtual onde se pode participar da mesma maneira que podemos participar nas estas asambleas presenciais. Pois decía que nese proceso, ese regulamento recolle as normas de xogo fundamentais e básicas para que o proceso sexa máis fácil de desenvolver. E as cuestións así, igual máis fundamentais ou así as cuestións clave que vos podo comentar agora, porque regula moitos aspectos, pero referido, por exemplo, á idade, está marcada como a idade de participación os 16 anos, como idade mínima para poder participar, e como este proceso hai un proceso que é para investimentos, 1.000.000 de euros son dirixidos a investimentos e 100.000 euros son dirixidos a actividades para a mocidade. No caso da mocidade, sí que se regula un límite de idade de 16 a 35 anos. No de investimentos non, evidentemente está aberto dos 16 hasta sin límite, non? Pois estaría regulado o tema de idade, o tema das propostas que se poden presentar, decirvos que cada persoa a título individual podedes presentar 2 propostas e se recolle no caso das asociacións que podan presentar hasta 5, vale? O que se recolle neste regulamento.
E logo o que sería tamén o sistema de votación. No momento de votación, cando se abra o proceso de votación de propostas, pois no mes de outubro, tanto a nivel presencial como a nivel telemático, poderemos elexir entre temos que elexir 10 propostas, non? Xa no regulamento se vos explica, no seu momento tamén faremos difusión de como se desenvolve o proceso de votación ou de priorización, por así decir, pero temos que elexir 10 propostas, aínda que podamos presentar 2 de máximo, obrigamos, por así decir, ou obriga o proceso a que sexamos coñecedores e coñecedoras de máis propostas, non só das nosas, e teñamos que posicionarnos, non? E estudiar e coñecer e apoiar outras propostas que poden ser tamén seguramente moi interesantes, non? E, bueno, son as cousas así máis significativas. En proceso de deliberación colectiva, o marxe destas asambleas e espacios de encontro que temos nos espacios territoriais, nos barrios, existe un grupo de traballo que puxo a andar o proceso e foi quen sacou adelante o regulamento, que é un grupo motor onde dá cabida a veciños, veciñas e asociacións do Concello. E un proceso vinculante, unha cuestión tamén central e vital para os orzamentos participativos, non? Que as decisións, as propostas, a priorización de propostas que salgan deste proceso participativo son propostas que vinculantes e que será o Pleno Municipal que teña que decidir e que desenvolva este proceso. E logo hai un sistema de seguimento social, non? Vinculando as asociacións, as persoas, existe unha comisión que se constituirá no seu momento para que as propostas que salgan elexidas o proceso se executen e se desenvolvan, vale? E den garantías ao proceso. Moi ben. Efectivamente, os orzamentos, decía que neste caso o orzamento dirixido a este 1 millón de euros dentro do capítulo de investimentos, só decidimos evidentemente unha parte do orzamento municipal, é moito máis voluminoso, non? É unha cantidade moito máis amplia, non vamos a decidir todo neste proceso, aínda que paulatinamente o desexable é que vayamos incrementando, non? En todo caso, o orzamento que se poda decidir a través dos orzamentos participativos. E o marxe das propostas que se recollen nesta iniciativa, neste ano, o Concello, evidentemente, ten que cumplir e seguir mellorando e cumplindo cos investimentos necesarios que ten a obriga de desenvolver, non? De mantemento, de obras, etcétera, non? Que teñan recollidos no Concello. E evidentemente, o marxe deste proceso de participación aberto a entidades, a colectivos, a veciños e veciñas, sí que siguen existindo outros espacios de participación que se recollen dentro da vida municipal, onde se dan recollidas demandas da cidadanía. Importante entender o que é un investimento, non? Cando estamos falando das propostas de investimento que podemos facer, son dudas moi razonables que surden entre os mortales que estamos aquí, moita xente que fixo as súas propostas no seu momento. As propostas que ides a formular ou que se están formulando son propostas que responden pois ás necesidades, querencias singulares ou comuns de moita xente, non? E se poden recoller pois propostas moi variadas, pero é moi central que sexamos conscientes de que as propostas teñen que atender a 3 cuestiones, eu creo que fundamentales. Unha que sexan competencia municipal, o Concello poida intervir e poida desenvolver esa proposta que estamos formulando, compre entender que existen outras administracións que están desenvolvendo a súa capacidade de goberno dentro do que sería este territorio, como sería a administración da Xunta ou do Estado, e neste caso as propostas que temos que formular deben ser competencia municipal. Por outra parte, teñen que ser propostas que atendan ou entren dentro do que é orzamento que estamos decidindo. Estamos falando de 1 millón de euros ou 1.100.000 euros se incorporamos as actividades e programas para a mocidade, por canto as propostas que vayamos a formular pois teñen que estar dentro dese orzamento. E logo veremos incluso como ese orzamento de 1 millón de euros tamén incluso está distribuído, por así decir, en áreas territoriais. Teríamos que cinguirnos a estas cuestións. E logo tamén pois, que cumplan a legalidade e a normativa vixente. Non pode haber propostas que atendan ou vayan en contra pois, da normativa medioambiental ou de seguridade, etcétera.
non? Son cuestións así claves que hai que entender. Evidentemente non temos por que saber de legislación ou pode haber propostas que se nos escapen económicamente, pero bueno, para eso tamén despois estará o equipo técnico municipal, a oficina técnica composto por técnicos e técnicas municipais que tamén estudiarán as nosas propostas e nos dirán si son viables desde ese punto de vista. Bueno, ao marxe destas tres cuestións da legalidade, do orzamento e da competencia municipal, hai outras características, non, que convén ter en conta a hora de saber que é un investimento. Pois un investimento, pois hai que entender que non son bens fungibles, é dicir, que non se consumen co uso. Non podemos programar ou facer unha proposta, por exemplo, dirixida a facer unha obra de teatro, por exemplo, non? Eso sería unha actividade a desenvolver, un programa, pero non sería un investimento. Un investimento falamos de facer unha nova estrada, unha nova acera, unha nova estrada, dotacións de edificios para uso comunitario, para dotacións infantís, etcétera. En todo caso, tamén as propostas que se fagan dirixidas aos investimentos formarán tamén parte do que sería o inventariado municipal e entrarían dentro do que sería o patrimonio do Concello. E non entrarían dentro do capítulo de investimentos aqueles que serían gastos reiterativos. Se o Concello ten a obriga de facer un mantemento de parques ou xardíns ou de calquera outra cuestión, está obrigada e non formaría parte do capítulo de investimentos, sino de mantemento e o Concello ten a obriga de facer. Por exemplo, algúns exemplos de investimentos, bueno, pois novas infraestructuras, se queremos facer unha senda peonil, un carril bici, por exemplo, non sería tanto mellorar unha senda peonil que existe, eso sería mantemento, pero se estamos propoñendo facer unha nova senda peonil, sí sería un investimento novo, non? Entrarían tamén pois a sinalización, se non existe nunha rúa e hai que facer unha sinalización nova ou repoñer un asistente, a rede de sumidorios, baños públicos que haxa que dotar ao Concello, bancos para descansar, non sei, moitas cousas, non? Son investimentos, pois a reposición de infraestructuras, non? Pois a reforma de iluminación, remodelación de parques, reposición de mobiliario urbano, e a construción ou reforma de edificios de uso público. Se queremos facer unha adquisición ou reposición do que sería os elementos de transporte, pois un vehículos para bombeiros, policías, entes de mobilidade. Non entraría, neste caso, por exemplo, no tema da mobilidade, pois cambiar unha ruta dunha liña de autobús, non? Eso sí que non entraría dentro dese capítulo. E tamén entraría dentro do investimento a adquisición de software ou de hardware, non? Aplicacións, plataformas digitais que podan ser útiles para moitas cousas, búsqueda de información, ubicación, xestións municipais, o que fora preciso, ou equipos informáticos. Bueno, hai moita variedade, non? Para poder facer propostas nese sentido. Moi ben, comentábamos, non? Xa sabedes pola información que tamén aparece recollida nos distintos soportes que hai de comunicación. Este ano, a proposta dos orzamentos participativos, pois o que decía, non? Inicialmente, diríxase ao capítulo de investimentos e se vai traballar en 3 ou 4 ámbitos territoriais, por así decir, investimentos dirixidos a toda a cidade, non? Que sexan comuns ao conxunto do Concello ou a distintos barrios ao mesmo tempo. E logo hai 3 áreas territoriais que neste caso, neste ano, neste proceso de 2016, con cargos aos orzamentos de 2017, teñen unha partida propia, non? Por así decir. Que a zona do sueste, a zona de nordeste, neste caso, que está na que nos situamos hoxe, que entrarían os barrios das Fontiñas, Camiño Francés, Monte dos Postes, As Cancelas, San Lázaro, Amio e o Viso, e tamén estaría outra área territorial que sería o rural, que comprende o conxunto das parroquias do rural. Entonces, nestos espacios é onde se farían as propostas de investimento. E o marxe destas propostas de investimento, continuamos este ano con un proceso que se iniciou o ano pasado, un proceso piloto dirixido especificamente para a mocidade, esa franxa de idade que decía de 16 a 35 anos, para desenvolver actividades e programas. Aquí non se trataría de investimentos, sino que serían actividades ou programas de ámbito cultural, de ámbito deportivo, social, do que fora preciso que se propoña. Vale.
Bueno, así de maneira máis clara, aí tendes desglosado como sería o reparto, por así decir, desa cantidade de 1.100.000 euros. Aqueles investimentos para toda a cidade é unha partida de 300.000, área rural 278.000, Nordeste, que este caso que nos pode interesar, 225.259, Sueste 196, e as actividades de mocidade que sumarían 100.000 euros, que foi a mesma partida que se fixo ano pasado. Ben? Bueno, as cuestións máis significativas do proceso, decirvos, insisto, é importante ter en conta que este é un proceso no que se pode participar ben dunha maneira presencial a través destas asambleas, espacios de traballo, pero tamén a través de forma telemática, da plataforma web decide.santiagodecompostela.gal, onde pois aí se completa moita información deste proceso. Eu vos convido a que podades visitar e que podades participar tamén a través deste espacio web. E, en todo caso, sí que trasladarvos que as asambleas que se fagan nas áreas territoriais son os espacios presenciais por excelencia, onde vamos a traballar a diagnose e as propostas e onde, no seu momento, sobre todo no mes de outubro, faremos as asambleas de priorización ou de votación, non? Ben podemos elegir un sistema ou outro, digo, no sistema de priorización das propostas, ben o podemos facer a través da plataforma, onde nos inscribiremos, ou senón a través das asambleas presenciais. Teñen, evidentemente, a mesma validez, non? Ben, o marxe desta presentación, que espero que, non sei, podemos facer agora as preguntas que consideredes que podan ser útiles, senón tamén, unha vez que fagamos o traballo que vos quero explicar agora, existe tamén un espacio para poder responder as vosas dúbidas ou suxerencias. Esta asamblea, que igual que tivemos asambleas esta semana nas outras zonas, é un espacio de encontro, non? De coñecemento das persoas que estades aquí e, sobre todo, de compartir, non? Compartir as visións respecto das necesidades e problemas que xurden nesta área, neste territorio, e sexa un espacio de creatividade a hora de formular propostas. Para facer ese traballo, a dinámica que seguimos é facer un traballo a nivel de grupos pequenos, non? Traballar de maneira de 3 ou 4 personas en grupos pequenos, tal como está conformado este espacio que ahora vos indicamos, é máis fácil poder intervir, falar, coñecer as outras persoas e sobre todo que surdan máis propostas, non? Que facelo dunha maneira nun grupo máis amplio. Entonces, o que vos propoñemos é conformar ahora grupos pequenos de traballo. Temos unos colgantes indicativos de cores que nos facilitan esa división e traballo, e en un espacio de media hora aproximadamente, cos compañeros ou compañeras que nos toque ese grupiño, formular problemas ou necesidades que surden nesta área e propostas vinculadas que nos axuden a superar ou dar saída a esos problemas que identifiquedes, non? Hai unha cuestión importante que queremos que obligamos en certa medida nese traballo. Os investimentos, na maioría dos casos, é normal, non? Moitas veces pensamos que os investimentos atenden máis a cuestións de obras, de infraestructuras, e sí que é certo, non? Poden mellorar e van moito nesa liña, pero tamén é importante ter en conta que pode haber investimentos que atendan a cuestións medioambientais, a cuestións do benestar, a cuestións da seguridade, a cuestións da mocidade, do deporte, e entonces vamos a forzar un pouco para que nesa diagnose e nesa identificación de propostas formulemos cuestiones tamén dirixidas a esas áreas. Ahora repartiremos tamén unhas tarxetas que van a facilitar que ese traballo vaya máis aló de facer propostas dirixidas ás cuestións máis de obras, non? Que poden tamén salir e é normal que xurdan así. Unha vez que fagamos ese traballo en pequenos grupos, vamos a xuntarnos neste plenario e as plasmaremos neses paneis que temos aí.
vamos a recoller e vamos, é posible, non, que propostas, surdan propostas comuns dun grupo a outro, e entonces o que vamos a nos va a facilitar os paneles é ordenar, non? Agrupar propostas que igual surden neste grupo, que son complementarias ou que se poden xuntar, e posteriormente, unha vez que teñamos construído o mapa das propostas para esta área territorial, abriremos un espacio para que as persoas que os estades aquí e que non formularades xa as dúas propostas a través da web o que querades, podades apropiarvos, por así decir, desas propostas e cubrir o formulario de propostas. Digo isto porque o proceso, dentro das flexibilidades que poida ter, é importante que siga unha serie de pautas que ordenen a información, que nos axuden despois a contrastar as propostas e teñan certa rigurosidade, non? Entonces, está contemplado que o proceso, as propostas se recollan en un formulario específico. E non só vale que as expoñamos aquí, sino que é importante que vayan presentadas e recollidas a través de nomes e apelidos de unha persoa e, entonces, por eso, despois vos vamos a pedir cubrir un formulario. Pero, bueno, logo vos aclararemos así con máis detalle en que consiste esta cuestión. Entonces, non sei, si queredes nos poñemos a traballar, vos parece? E sí, por suposto, claro. Espera, si non... Decías antes que o proceso era vinculante de votación. Entonces, cando se abra o período para votar as propostas que máis número de votos reciban son as que se van a executar, sempre que estean dentro do orzamento, entendo. É necesario incluir un orzamento estimado na proposta? No formulario de presentación de propostas que presentades, pedimos, non é obligatorio, se coñecedes o que pode custar ese investimento, porque hai xente que xa ten moi estudiada a proposta, incluso as asociacións, non? A maioría dos casos saben perfectamente o custo de facer esa proposta, o poden poñer, non é obligatorio. Con todo, esas propostas que recollamos, todas as propostas que se recollan, pasan o estudio da oficina técnica e os técnicos e técnicas municipais sí que teñen o criterio e teñen a obriga e as propostas van a ir orzamentadas, non? Se pode acercar o que unha persona diga, pero despois os técnicos e técnicas municipais sí que teñen a información e farán que esa proposta vai orzamentada. Ten que ir orzamentada, senón non sabemos se poden entrar ou non nese proceso de elección, evidentemente. Respondo a... Outra pregunta. Pódese votar de igual maneira nas asambleas que online. Na formulación de propostas é o mismo, é dicir, as propostas podense facer online como as que se vayan a facer aquí na asamblea, non? Teñen a mesma validez, digo, pregunto. As propostas, o proceso que se recolle na plataforma é importante que a xente se inscriba, non? Tamén por iso vos pedíamos aquí poder recoller os vosos datos para darvos de alta, non? Hai propostas realizadas, efectivamente. As propostas que se presentan na plataforma xa se registran. De maneira presencial, as podemos tamén, se poden presentar no registro municipal, vale? De unha maneira presencial. E o que comentaba agora é que o marxe de que fagamos agora esa proposición conxunta e as plasmemos aquí, sí que teñen que ir recollidas na ficha e teñen que ser presentadas por unha persona. E iso é o que vos pedimos que despois ao final do que fagamos aquí, se hai persoas que os estades aquí que as queredes presentar, non? Porque é importante despois contrastar información e o proceso pois e facilita, non? Que exixe que detrás dunha proposta haxa unha persona, non? Entonces é o que vos pedimos, pero sí, se a recollemos agora, despois, nese formulario de propostas, efectivamente teñen a mesma validez. Alguna cuestión? Una... entonces, poñémonos a traballar, parece vos, vale? Sí, nas esquinas hai unhas cores identificativas cos mesmos colgantes, da mesma cor dos colgantes que tendes e ese é o criterio para ordenarnos agora mesmo, vale?
Bueno, volvemos para o plenario. Non te mates. Os grupos que estades ao fondo, se vindes para aquí, por favor. Eres o único que estoy atrás. Vente para aquí. Te das conta? No, así, pero non se retirarás así. Bueno, na aposta en común. A aposta en común, imos a, bueno, non sei se hai voceiras designadas. Hasta bueno, se non, somos pouca xente e... Carai, eso se non se pode subir, a proposta. Sí, bueno, se pode presentar aquí, logo se non se pode presentar na plataforma, quero decir. Case mellor se hai documentos a través da... Bueno, moi ben. Facemos entonces a posta en común do traballo dos grupos e non sei, comenzamos polo grupo Lil. Sí, vale, pues, ¿sí? Vale, pues unha proposta, imos ir rotando, vale? Unha proposta cada grupo. Comezamos pola proposta, a primeira proposta do grupo de color lila, por exemplo. Que non sei quen... Vos, ven para aquí, por favor. Como necesitamos o micro... Claro, a repartir... Aguanto o micro, aguanto. A ver, Aguanto. unha solo, non? Sí. Vale. Podemos hacer 3. Sí, vale. Sí. Vale, isto, bueno, unha das propostas salió en relación coa urbanización viaria da rúa Costa do Vieiro e Outeiro do Sar. Non sei se coñecedes a zona, pero, bueno, é unha rúa que non ten beirarrúas, que non ten sinalización axeitada, que non hai paso de peóns, e iso si é unha sinalización gatuna para a comunidade de gatos, unha sinalización nova, non sei se coñecedes, que se puso, que é como dos canguros de Australia, que pon deixaos cruzar cunha silueta de gato. Porque, decir, está cuidada a comunidade gatuna, pero os que camiñamos, pois, non temos por onde camiñar. Entón, esta é a primeira. Sí, sí. En o medio. Da igual. Ah, sí. Entón, vamos a xuntar. E por que nos poñedes? Para facer os grupos. Vale, vale. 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 3, non? Despois falamos tamén da comunicación por carril bici coa cidade, tanto coa zona nova como coa zona vella. Desde Fontiñas, nos temos non carriles bicis que suben e baixan, pero non hai comunicación. E despois tamén en relación con isto, pero non sei realmente si é un tema de investimento ou non, que os buses urbanos podan levar as bicis, que os buses permitan, non? Que despois haxa esa comunicación en bici. Moi ben. Seguinte grupo, o que estaba de salí, que era cor así tella, non? Sí, vos.
Nos, en algún caso, fomos coincidentes con unha das propostas e xa poño aí ao lado, que es, vamos a ver, la de Outeiro de Sar. Ah, ben, sí, porque si non... Non me lío, vale. Acondicionamento como zona de lecer da zona de Outeiro de Sar, xa a oficina de consumo. Eso mesmo. Vale. E logo había outro tamén para esa zona que, bueno, la diferenciamos, pero que seguramente estaría lo mesmo, por esto de diferenciar parques e xardines de urbanismo, que sería por farolas tamén aí en esa zona, pero sería tamén para ello. Bueno, en canto a tráfico, elevación de pasos de peóns na Rúa de Roma, Berlín, Londres e París para aminorar a velocidade dos vehículos. Vale, pois paro, sí. Grupo azul, verde... Nós xa coincidimos con ela que era utilizar ou facer un patio no Outeiro do Sar. De feito, está xa proposto na páxina web, do meu compañeiro propuxo mellora do parque infantil do Camiño Francés, que se chama Cotaredo, que tamén, a parte de mellora, pide ampliación, que vexo por aí que xa alguén máis a propuxo. Eso poñémolo nos casi mellores. Ah, vale, perdón. Perdón. Bueno, alguén propuxo tamén que lle parecía moi boa idea un parque xa existente que se lle puxera unha cuberta para que pudera ser utilizado, empregado cando chova, que chove poucos días, pero bueno, os que chova. Dotación dos equipamentos da ludoteca que está aí Fontiñas, son da Colliño Blanco, que anda creo que non ten nome, para que sexa aberta. Creo que cumpliches os teus tres. Xa, vale, pois... Ben, e este grupo que estaba aquí? Una es la del Parque Cotaredo, la mejora de... Perdón. Rehabilitación... Vale, gracias. Sustitución de pavimento inadecuado en el Parque Cotaredo. Es un pavimento muy erosivo para los niños y se hacen mucho daño, pero es esta propuesta de ahí. Bueno, voy a ir por orden. En cuanto a medio ambiente, es una propuesta de una persona que se tuvo que ir antes y que es de una asociación y por lo visto ya estaba planteada, es la reutilización de las aguas pluviales que se conectan, bueno, todas confluyen en un colector que hay por debajo del Colliño Blanco y reutilización de esas aguas pluviales para riego y limpieza de viales en el barrio. Bueno, que son unas obras a medio hacer que hay detrás del Colliño Blanco, pues acabarlas. Sí, nos comentó que estaban planteadas hace años y que se quedó en... Vale, también en cuestión de medio ambiente, sustitución de plátanos en los parques y demás por árboles frutales. Es una... Igual sí, lo que pasa es que la primera estaba repetida, pero vamos, sí. A quen lle toca agora? Pois poñemos as dúas coincidentes que contan como unha, que son parque infantil e adolescentes tamén, cuberto, o sea, na zona esa que se quere, o sea, en algún lugar cubrir algún parque, por lo menos. Despois, bandas sonoras diante dos pasos de peóns e limitación a 30 km/h, que tamén é coincidente coa proposta que vixerdes vos. Espera, a ver. No, as bandas sonoras non porque fan moito ruido, a mí non me molestarían, para os vecinos que dan a rúa, sí. O sea, é a elevación dos pasos de peóns, como un badén, sabes, que te incordio o saltiño. Eu, sobre todo, principalmente en zonas moi conflictivas como diante do Colexio de Fontiñas, que zonas en todas, ¿no? En todas, porque... Sí, en todas. Son as rúas onde vais, temos queixas, na asociación de vecinos temos queixas desas rúas, además eu por noite ando por aí, paseo e vexo como andan por aí os coches mangaos. E a veces subo por aquí por Rúa Berlín e me quedo mirando a ver si se estopan ali abaixo.
porque vais a Mangaus. No, que as rúas que son Rúa Roma, Rúa París, Rúa Madrid, Rúa Berlín, sobre todo. Ou Dublín, no, Berlín, esta cabeza. Correcto. Tamén na Rúa das Fontiñas, no acceso ao Parque do Cotaredo, hai un paso de peón tamén que, aparte de que os coches van mangados, tamén non ten rebaixe e acceder con, vamos, eu no caso concreto meu, co carrito da nena e tal, ou con calquera silla, non ten accesibilidade porque o bordillo é demasiado amplio. Entón, non estaba escrita. Non, está escrito. Ah, perfecto. Vai agora. Bueno, temos tamén un cole camiños para o Colexio de Fontiñas, como habilitar así un camiño seguro e tal. Para os coles desta zona, non? Para os coles da zona, incluído Monte dos Postos. E por último, unha proposta que, bueno, eu propuxen e parece que pode estar ben, facer un tobogán xigante no Parque de Carlomagno, que é onde están as escaleiras estas dali, e facer un tobogán xigante, o sea, poñer unha cousa así como igual de metal ou algo así, que os vin en internet e podían molar. Que? No. O que baixa do Parque Carlomagno, antigamente, fai 20 e pico de anos, cando nos vinhamos para aquí, era unha cascada. Entón, abaixo hai un estanque, eu xa falei con Martiño, por culpa deso. Limpiaron o estanque. A agua non chega abaixo, porque o cemento cuarteou, e a agua desde arriba de todo, escápase todo pola cascada, pero escápase polos lados, polas escaleiras. Entón, abaixo non chega agua. Ora, polo menos, deixaron o estanque limpo, sin agua, seco, polo menos non hai infección de mosquitos, do zinc, como se chame, pero non hai agua. O sea, ti vas paseando por ali, que é a zona de Cans, é a zona Parque de Cans, poden ir ceibos, e non teñen donde beber, nin teñen nada de nada. O sea, por eso que é mantenimento, pero... Digo, eu cazo, eso que falamos é mantenimiento, é reparación e mantenimiento, non entra nesto. Vanme reñir. No, bueno, solo comentar que isto isto dos correga xigante, pois parece así moi tal, pero bueno, vai un pouco tamén enfocado o tema de o sea, parque para adolescentes, actividade para adolescentes, o sea, que a xuventude teña espacio de xogo, non? E entón o parque ten podes enmarcar, a ver, o tobogán aillado pode quedar, non ter moito sentido, pero se pode pensar nun parque adolescente, non? Falábamos tamén de tenis o sea, mesas para tenis de mesa, non? Para ping. Sí, e no Cotarelo, e tamén de rocódromo nese parque, porque é bastante desnivel. Sí, era dentro da mesma proposta do Parque de Cotaredo, que é a proposta que está formulada xa, que é a sustitución do pavimento do parque, que é moi perigoso, pois sería a posta en valor do parque, que está recentemente urbanizado, pero está moi descuidado e realmente non está desaproveitado. E unha das propostas era, pois, facer que os adolescentes ou, digamos, outras persoas pudieran utilizalo con infraestructuras como eso, como o rocódromo, as mesas de ping-pong, etc. Sí, porque ten moito desnivel, entonces o mellor podías aproveitar. Espera, non podes falar se non tes o micro. Hai un aí no polideportivo que temos aí ao lado do instituto, hai un rocódromo destos. Prácticamente creo que pouca xente usa, non usa nadie. Úsano. Eu teño moito ali a ver os de baloncesto entrenar e tal, pero preguntei que isto usa, prácticamente que non. Pero aparte hai que ter unha persona ali para ter cuidado, todo eso para o mantenimiento. O sea, para que ter cuidado co rapaz non se caiga. Non lle das o micro, porque non te pode responder. No, eso, a única oferta que hai corresponde ao ámbito privado, está máis conectado no concepto que está no Costa Bello. Ao final, depende de alguén que vaya para ali, porque tampouco é moita conexión de autobuses. E non, un pouco que precisa o rocódromo é ter uns coñecementos básicos que tamén, digamos, os rocódromos en sí xa están diseñados con diferentes dificultades para que a xente que ten coñecementos máis básicos tampouco, como todo na vida, pois ir hasta arriba e logo a ver como baixas, ter un pouco de idea ir
calquer cousa é perigosa no fondo, pero un pouco o problema que hai aí nese parque, no que falábamos, que é moito adolescentes, é unha forma tamén de darlle unha actividade sana e deportiva. Por onde íbamos? Porque nos vamos a atascar en esta proposta. Que querías comentar máis desta? Seguimos e propoñemos todas e se acaso despois podemos facer un comentario, sí, para non atascarnos. Vente para aquí, claro. Vente para aquí. Sí, de acordo. Bueno, pois de igualdade e benestar pensábamos nun centro de día para persoas maiores dependentes que non hai no barrio. Non, ni no barrio ni na cidade, pero en concreto no barrio non existe. Vale. Outra, por poner outra un pouco distinta tamén, referida ao turismo, pensamos en un punto de información en la rúa de Rodríguez de Biguri, bueno, donde está el bodegón dos Concheiros, porque terminar hasta aí los peregrinos e logo ir ata Concheiros, os pobres están totalmente desbarajustados por ali que non saben por onde ir. E aí xa moitas veces xa están preguntando tamén pois onde está el seminario e onde está tal e cual. Entón, bueno, pues os atendemos encantados todo o mundo, pero non podemos. Sí, é que antes non me deu tempo no grupo porque se acabou o tempo a comentar eso, que se cadra, non é que igual é boa idea do punto ese de turismo, pero sobre todo para solucionar o tema dos peregrinos perdidos a nivel de toda a cidade, o sea, en todo o ámbito da cidade, cambiar os mapas de turismo de Incolsa que non están a escala, están moi mal feitos, e entón facelos ben, que se correspondan coa realidade e que estean ben indicados. Queda recollido, si... Seguimos. Sí, continúo. Vale. Outra de parques e xardíns. Acondicionamento das hortas urbans que temos aquí detrás de onde estamos, de Fontiñas. Arranxo da pista que os circunda, que está moi mal. A xente maior, eu, bueno, teño a sorte de ser beneficiaria de unha das hortas e a xente maior ten unha boa costume de acercarte hasta ali, dar consellos, ver como van as cousas e tal, con moitísima dificultade, porque, bueno, pues as pistas están moi mal, o sea, as pedras, tampouco hai onde sentar, evidentemente, entón, dotarlo tamén de bancos, poñer un lugar onde guardar os aperos ou alguna das cousas, e despois hai unha cuestión estética que tamén é bastante importante, e é que as fachadas que circundan eso son un horror. Entonces, polo menos adecentar ou dar unha subvención ou tal, ver a maneira de que se pinte como no seu día estaba na Avenida de Lugo, que era horrorosa. Sen embargo, agora, bueno, a Avenida de Lugo non nos dice nada a ninguén, pois porque a pintura xa exerceu esa labor máxica de igualar e de que non se vea tan desastroso, ¿no? Entonces, bueno, pues eso, acondicionar esa zona de las hortas urbanas de aquí de Fonteñas. Me queda unha. Bueno, esta era para a cidade, máis que unha proposta miña que me parece interesante, e é invertir unha plataforma web que supuxera a recollida de todas cantas actividades culturais, deportivas, de ocio tal, se desenvolven na cidade. Xa sei que o Concello ten, as asociaciones ten, outro ten, sí, pero se eu quero sair, e además así se podía chamar a plataforma, onde sair, ou quero sair, ou queres sair, como sabes que actividades hai o luns, o martes, o mércores, o xoves? Pois me parece un pouco difícil. E outra particularidade tamén desta plataforma é que eu, o sea, da cidade de Santiago tal, que teño as miñas aficións, tamén podía propoñer e ser la anfitriona de alguna actividade. Por exemplo, pois, non sei, pois facer fotografía, facer un percorrido de fotografía, onde eu, como anfitriona, cito a xente e digo, bueno, pois, para esta actividade, 10 persoas, la limito ou non la limito? E, bueno, cito a xente en ese lugar a través da plataforma que coñecen cal é o obxectivo e a xente se vai anotando en esa plataforma e el día tal, a la hora tal, esa actividade se desenvolve. Entón, bueno, eu teño vista esta plataforma en unha que teñen en Francia, en toda Francia, que se llama On va sortir, e eu cada vez que vou a Francia, bueno, pues me apunto tamén a esa plataforma para ver que calendario de actividades teño na cidade onde vou,
bueno, eu tamén o utilizo para relacionarme, de paso, practicar francés, pero aquí eu vexo que a xente moitas veces que vive, además o Concello de Santiago é moi grande, e que ven ao centro, pois vai ou ven ao cine, ou ven ás cancelas, ou ven a tal, é dicir, consume, porque non hai un calendario de actividades que poda ter tal. Vale. Quen máis lle tocaba? Ven para aquí, senón non te escoitan. Un parque na Avenida de Lugo na zona de consumo creo que xa estaba, é que eu xa te digo, estuvo a compañera e eu creo que xa dixo. Sí, construción ou reutilización de algún local municipal que estea en desuso para crear unha nova escola infantil, nalgúna das zonas que collen, porque fan falta en todas partes, o sea, non chegan. Despois un programa que podería entrar na parte xuvenil, para inserción laboral, de promoción de cooperativas, para guías turísticos ou así, para facer rutas ou guías alternativas, en plan, bueno, salindo un pouco da presión esta que hai na Plaza de Abastos, na zona bella e tal, facer algo un pouco distinto, moi respetuoso, un pouco máis ligado aos valores do turismo sustentable e así. Entón, non sei se para turismo ou para a mocidade. Despois, crear unha zona verde de aparcamento en Fontiñas, acompañado ou en paralelo de un aparcamento disuasorio, tamén na zona. E logo unha proposta que fixo a compañera, que a verdade que non entendí moi ben, como facer un estudo para diagnosticar os problemas da agua, porque dice que na súa zona, di que na súa zona en Fontiñas, que nota moitas veces cando chove que ven moi turbia, e que a veces que está no límite da potabilidade. Entón, bueno, pois como estudalo e, non sei, máis a miúdo ou algo así en medio ambiente. E xa está. Quen queda? Que propostas nos quedaron por aí? Ven, sí, calquera dos dous. Neste terreno que hai aí entre Outeiro de Sar e Avenida Torrente Ballester, que xa se fixe unha proposta de facer un parque infantil, é un terreno bastante amplo e eu creo que tamén pode ser posible facer unhas hortas urbanas aí, nese espazo, non? De feito, xa rexistramos, a comunidade de propietarios do noso edificio, xa rexistrou esa proposta ao Concello. Agora sí. Esto está un poco repetido, pero bueno, dotación de espacios para niños de 0 a 3 años. A lo que nos referíamos era a cubrir alguno de los parques, que es una propuesta. En concreto dijimos 0 a 3 años porque lo que sí que nos damos cuenta, los que tenemos hijos muy pequeños, es que hay determinados parques en los que se juntan todas las edades de niños y es un problema. Es un problema porque los niños juegan a distintas velocidades, a distinto ritmo y realmente si queremos que los niños puedan estar en la calle también en invierno, porque no se trata de que estén todo el año, todo el invierno en el centro comercial, me da igual cuál sea, pues necesitamos espacios cubiertos, no tienen que ser cerrados, pero sí cubiertos en los que puedan jugar los niños y diferenciados por edades, de alguna forma que pueda... Sí. Eso, bueno, muy bien. Bueno, una propuesta que hizo una vecina del barrio que llevaba muchos años, que se tuvo que ir, bueno, la que dije antes, rehabilitación en madera de unos bancos de granito que se quedaron a medias, sacaron unas planchas metálicas que hacían la base de asiento y no pusieron nada. Entonces, rehabilitar esos con madera, con algún material que, bueno, noble, diría, estéticamente agradable y cómodo, vamos. Bueno, creo que está por todo el barrio. Quiero decir que son bancos que están... Esto ya lo recogió una asociación, yo lo hemos metido en deportes, es una pista deportiva en el Parque Avilés de Taramancos, está presupuestado y creo que está presentado, es al lado de las Cancelas, por lo que me han dicho, este parque es el que va desde las Cancelas hasta el McDonald's, iría a lo largo. Entonces, alguna zona deportiva para chavalada. Bueno, por supuesto, sí. Aquí hay una que yo no sé si es viable y si es competente el ayuntamiento, que es una propuesta que es una rotonda en la puerta principal de área central. Y a esto se refiere, donde conectan todos esos carriles,
que hay la salida del túnel, más la bajada desde Concheiros, más todo eso que hay, bueno, pues es verdad que hay un problema de tráfico muy grande y alguien del grupo ha propuesto que se haga una rotonda o alguna forma de regulación del tráfico que no sea el que es ahora, que es a cañón, vamos, de alguna forma, ¿no? Aunque al bajar justo hay... O final da rúa Berlín, que acorta a rúa Lisboa, cando se mete un pao túnel de área central. Bueno, ya sigo con tema de rebajes en algunos pasos de peatones para mejorar la accesibilidad, pero esto me refiero en concreto, bueno, yo vivo en la calle Mónaco, en el acceso al Parque Cotaredo, te encuentras con que vas a pasar el paso de peatones, vas con la sillita y de repente te encuentras una acera muy alta que se hace incómodo, además ya hemos dicho que los coches vienen muy rápido por ahí y es un problema. Un planteamiento que han hecho ahí que puede ser mejor que rebajar que rebajar la acera, puede ser subir el paso de peatones para hacer un badén y que allí los coches tengan que frenar, que seguramente es mejor planteamiento, pero de alguna forma garantizar la accesibilidad en los pasos de peatones, bueno, en todos los del barrio, realmente deberían ser en todos los de la ciudad, ¿no? Pero por lo menos si estamos a lo del barrio, pues a lo del barrio. Y en cuanto al tema de economía, que esto podría parecer que no es una inversión, pero bueno, planteamos la reactivación de área central seria, aparte de lo que pueda ser la gerencia de área central, pues alguna dotación que pueda permitir que se organizar actividades como nos surgió como idea. Sabemos que hay un mercado que es el mercado Lusco y Fusco, que es un mercado de productos ecológicos que se hace en Belvís y que seguramente en invierno pues tendrán problemas por la lluvia y demás. Y entonces creemos que si se dotara el área central de la suficiente infraestructura sería un espacio muy bueno para hacer algún tipo de actividades de este tipo, pues el mercado Lusco y Fusco o cualquier otra actividad de este tipo. Alguén máis? Quedou algunha proposta ou se vos ocurriu algunha proposta agora a oír todas estas? Proposta non, eu proposta non que xa fixen no meu grupo e tal, o que pasa é que quería incidir nalgo que penso ao escoitarme e ao escoitarnos a todos, non? Que hai propostas como a distintos niveis, non? Para min son moito máis importantes as de seguridade, non? Creo que para min importante sería partir, o sea, que a reflexión sexa máis tamén polo tema dos votos de que problemas hai de inseguridade e a partir de aí xa todo para arriba, non? Pero unha base importante. Bueno, eu digo porque o sufro cada vez que salo polo portal da miña casa. Porque eu non teño nin rebaixe, o sea, eu non teño beira rúa, non? E teño 2 nenos pequenos. Fago esa reflexión e quería compartila novamente porque, claro, a mí me parece indignante que no meu barrio pase iso e poñan unha sinal para que os gatos podan cruzar tranquilamente, que me parece genial, como que hai para os patos no auditorio, me parece genial, pero primeiro seguridade para todos e despois para os demais. En ese sentido, y un poco a nivel procedimental, yo no sé cómo se va a desarrollar, soy nuevo en esto, ¿no? Entonces, eché en falta cuando hicimos la propuesta una posibilidad que podría haber habido en la página web, que era el tema de la ubicación geográfica de la propuesta. A veces no se puede, pero a veces sí que se puede. Entonces, cuando vayamos a valorar las propuestas, podemos ir por la parte egoísta, cada uno va a votar la suya y a buscar aliados para que gane la suya, o podemos ir con un planteamiento global, decir, a ver dónde está y cuál es el problema que tiene real. Si no conocemos la zona, lo único que nos puede dar es la localización geográfica de decir, mira, pues aquí tengo este problema. No hay pasos de peatones, por ejemplo, o no hay aceras, como comentas tú. Nosotros, como no conoces, bueno, yo realmente no conozco exactamente los nombres de las calles de muchas zonas del barrio y a lo mejor pues te suena a chino y pues decir, pues sí. De tal forma que yo creo que cuando haya las propuestas, supongo que habrá el equipo técnico del ayuntamiento, dirá, bueno, pues estas son viables, estas son presupuestables, y luego cada propuesta además pasa una cosa, que es presupuestable, y una propuesta, bueno, yo por la experiencia que tengo, tiene sus unidades, a veces unas subunidades, que dices, oye, mira, pues es que
se puede ofrecer con un poco de generosidad a la hora de decir, bueno, pues oye, mira, nuestra propuesta que es muy grande, pues hay cosas que son más importantes que otras. Y en cambio otra propuesta, pues de alguna forma esa propuesta es más importante que la mía y digo, bueno, pues renuncio a algo de la mía, aunque no sería todo. Por ejemplo, nosotros hay un problema que tenemos desde mi punto de vista, que es decir, nosotros podemos ahora, la propuesta que veníamos a defender, pensando que íbamos a defender propuestas hoy, era el tema de cambiar el pavimento del Parque Cotaredo. ¿Por qué? Porque los niños nuestros se están dejando las rodillas, como quien dice. Nosotros no sabemos presupuestar esa propuesta. Y el equipo técnico supongo que la presupuestará en su momento. Yo echo de menos... es inevitable, pero echo de menos el decir, bueno, ¿cómo podemos presupuestar esa propuesta? De alguna forma, después de la valoración por parte del equipo técnico, creo que debería haber otra puesta en común, porque esa puesta en común sería muy importante para luego la votación final. Es decir, esa propuesta seguramente se podría modificar después de la valoración por parte del equipo técnico, porque ahora mismo todos podemos... Esto es una tormenta de ideas, ¿no? Ahora mismo. Entonces, la tormenta de ideas, pues puedes decir, oye, pues que un rocódromo, ¿cuánto cuesta? ¿50.000, 5.000, 1.000? Y dice, oye, pues me da mucha importancia. Mi propuesta, pues oye, cuesta 100.000 euros. Uy, caramba, se me va de las manos, pues no es tan importante o me quedo con una parte pequeña de la propuesta. Entonces, creo que a nivel procedimiento sería bueno, después de la valoración de las propuestas, un paso previo a la votación directa. Vamos. ¿Puedo responder? Vamos sustiños de prazos para eso, porque... a valorar todas as propostas que se están recibindo vai a ser un traballo insente no que estarán implicados moitos técnicos municipais e hai que facelo para poder votar as propostas despois sabendo o que costan, que tamén é importante que a xente as vote sabendo o que costan en outubro para presentar a proposta de orzamentos do goberno que ten que entrar sí ou sí en outubro no pleno. Entón, é unha idea interesante, non a vexo factible en esta ocasión, o cal non impide que en próximas edicións, se os tempos son máis holgados, se poida recoller. O que sí tamén é importante é que as propostas que se poden dividir en unidades de coste menor tamén se explicite. Entre outras cousas é importante máis que para que se poida poñer un precio ou outro, para cando, imagínate que é a última proposta que entra e non entra porque non cabe toda no orzamento que queda disponible. Non sei se temos 100 euros e a primeira son 50, a segunda son 40 e a terceira son 12, non entraría porque lle faltan 2, pero mellor esa sí é convertible de 12 a 10 e eso sí é importante que se valore técnicamente para que entre. Si é imposible convertila porque son 12 e 12, entraría a seguinte máis votada que entendedes o que quero decir? Que tamén se podería, no caso de que non chegase o orzamento dun ano, podería executarse parte no orzamento do ano seguinte, supoño. Pois unha característica deste proceso é que o que está a debate é unha partida orzamentaria para 2017. Si ti acordas hoxe unha cousa que xa vai a comprometer o orzamento participativo de 2018, realmente o que se vai a someter a debate en 2018 vai a ser menos diñeiro e non máis. É un pouco de, entendes, estás a decidindo de antemán. Entón, non está previsto eso. Outra cousa é que o Concello tomará nota, entendo, das diferentes propostas e lle quedarán como un banco de propostas sobre as cales eles poderán, ou, bueno, estades aquí dúas persoas, poderán tamén recollelas ou non en función das partidas orzamentarias e dos plans que existan, dos outros compromisos, etc. O sea, tampouco que se ou gañan ou se desintegran, non? En ese seguinte ano xa entraría non en novas propostas, senón en implementación desas propostas, é dicir, parte está feito e parte hai que desenvolvelo. Igual xa non sería lo que se propoña dende orzamentos participativos, sino que o propio Concello, non? Pois vexe a necesidade de... No primeiro ano, que é o momento que estamos agora,
solo estamos decidindo sobre o 2017. En 2017, previsiblemente, se fará ao mesmo tempo levar adiante as cousas que se decidiron este ano e volver a decidir o do ano seguinte. Isto vai a ser sempre así, pero temos que ter en conta que no que son as áreas territoriais como esta van a ir rotando, entón o ano que ven, previsiblemente, non haberá unha partida para este área xa, o cal non quita, como diste, que o Concello pode seguir facendo cousas nesta área, pero xa serían, digamos, fora deste proceso de decisión. Entonces, bueno, quería, quizá es repetitivo, pero bueno, creo que es muy importante. Es algo que no está propuesto ahí, pero no sé si a lo mejor sería como una propuesta de aplicación informática o algo, o de desarrollo informático, en el que se reflejara un histórico, que se guardara de año en año un histórico de las propuestas valoradas finales, porque al final este año es el primero. Se hacen las propuestas sin conocimiento de cómo se hace una propuesta. Seguramente el año que viene una propuesta dice, oye, esta propuesta que se surgió para el otro barrio me ha gustado y a lo mejor la puedo hacer mucho mejor definida porque ya me baso en la propuesta del año anterior para ese barrio. Y puedan mejorar mucho las propuestas si se guarda un histórico. De hecho, yo sé que hay un histórico de propuestas en todo, vamos, por ley, porque es el perfil de contratante, pero claro, si uno se pone a buscar ahí, bloquea, ¿no? Tiene que ser especialista en eso para encontrarlo. De hecho, creo que el histórico de propuestas debería ser un histórico de inversiones hechas por el ayuntamiento. Creo que la transparencia debería, vamos, fomentarse a todos los niveles, es decir, que las propuestas municipales todas estuvieran, incluso las que no fueran participativas, recogidas ahí, para que nosotros, los ciudadanos, luego pudiéramos decir, oye, nos gustan estas propuestas, quiero proponer algo parecido para mi barrio. Bueno, si non hai máis... Ai, sí, non xa está. Sí, xa está. Xa está. Vale. Bueno, non sei se o explicas ti ou eu xa, a fase de agora, que bueno, fixemos aquí todas estas propostas, pero claro, para que a comisión técnica, no caso de ter unha dúbida, de isto que estabas dicindo, que clase de pavimento era este ou tal, se necesita que detrás de cada proposta haxa sempre alguén a quen dirixirse. E tamén porque pode haber máis persoas, de feito hai xa colgadas propostas que vos estades facendo aquí e vai haber un momento no que antes de presentalas a votación igual se agrupan porque é a mesma idea que a presentou unha persona e outra e tería pouco sentido que uns votaran esta, outros a outra e outros a outra e se dispersara. Entón, como se necesita esa persoa detrás e como cada persoa só pode facer dúas propostas para este área, o que vos propuñamos agora para aproveitar este traballo son dúas cousas. Si vos queredes facer as vosas propostas con esta reflexión, pero en calma, en casita e poñendo la foto e non sei que e tal, perfecto. Si alguén sabe que non vai a ter tempo para eso e viu aquí coa idea de mira, vou a traer aquí as miñas propostas e despois chao hasta que sexa hora de votar, entón vos ofrecemos a posibilidade de cubrila aquí mesmo para que xa vos quede o traballiño feito. Vale? Entón, nese sentido, podedes apropiarvos, digamos, decir, pois a mí me interesa presentar eu hoxe xa pois esta proposta que, aparte, a dixo varias xente e xa a fago eu e así xa sabedes que esa xa está. Por aclarar unha cuestión, Ana. Sería fantástico poderlo facer agora, que sepades que tamén todas estas propostas as vamos a subir á web, un acta da asamblea, igual que fixemos coas asambleas desta semana. Efectivamente, digo por recordar, refrescar a memoria, non? E que non teñades que notaras agora, pero quero dicir que despois o poderedes facer a partir de mañán venres, ou se non de luns van a estar ali, vale? Pero se queredes facer agora, o que comenta Ana. Non sei, por facilitar un pouco, porque algunhas efectivamente xa están subidas e, quero dicir, nós aquí deixamos todos os nomes e os apelidos, non sei, entendo que todos estaremos de acordo, podemos refrendalas, todos os que estamos aquí, como... Só podo refrendar dúas. Claro, digo por ordenar, porque ao mellor eu poño... Como nos distribuimos ahora para subilas á internet?
e que a escolla. Nos podemos registrar do noso grupo. Quero dicir que... Non sei, que é un pouco... Mirade, non é para que a subades a internet. Tampouco. É para que digades, no meu nome quero que subades vos esta. E así eu me marcho e xa non teño nin que ir a internet. Entendedes? Traindo a organización viaria de Outeiro de Sar e de Costa do Vieiro. Pois entón deixamos eso, algún papel aí, esas xa están subidas. Ahora ver a rúa, a subir o Pablo. Entendedes a lógica? Non tedes por que facelo, Cal é o Eu quero saber cal era o prazo de data para presentalo, por lo menos pola web, para saber hasta cando se pode presentar propostas pola web, hasta cando, digamos, no calendario comeza... 14 de setembro. 14 de setembro. Pola web ou por calquera outro medio, porque tamén non las podedes mandar no formulario por correo electrónico ou presentalas en rexistro. Vaya. Logo ides, cando se abre o período de votación ou priorización, como lle chamades, ides dar conta dos votos que recibiu cada unha das propostas? Claro, a votación vai a ser presencial nunha asamblea aquí, seguramente, ou noutro centro da área, e electrónica. Cando se acabe a electrónica, aparecen todos os resultados das que entraron, das que non e cos puntos que ten cada unha. Mira, Porque é unha votación tipo europea. Da igual, que máis dá eso? a ver, luego si te non lo explicades que estaría bien. Me acabo de perder, entonces, porque esto... es que me he quedado perplejo. Se me acaba de ir. Sí, mejor. A ver, son puntos, porque o que vai a ser obligatorio para que a xente non solamente... Fala de máis baixo. Para que a xente 10, a que máis te interesa lle das 10 puntos, a seguinte 9 puntos, vas priorizando. Por iso lle chamamos priorización. Vale, entón o que reciben as propostas son puntos, non? Recibirás, ti lle darás 19 as que o mellor te interesen máis que o mellor as fixeches ti, pero logo tes que dar puntos a outras. Bueno, mirade, eu creo que de cara ao streaming e demais, damos por concluída aquí a reunión, pero sí que vos podedes quedar para facer este traballo. E vos agradezo moitísimo a asistencia, en nome de Rosa, que está ocupada.